todos. Como sabedes, anduvo na prensa estes días porque en Eda fixeron varios actos. En marzo de 1918 houve unhos acontecimentos en Eda de reunión bastante, bueno, non moi intensos, pero sí que tuveron unha represión polo Estado español moi dura. Sucesos que non se coñecen e que se esconden e que, como sempre, o que non interesa pois é como se non existise. O silencio sempre na historia deste país foi o método máis eficaz para que non soubéramos que éramos. Entonces, hoxe, en Eda xa se fixeron varios actos sobre este tema, pero hoxe temos aquí a Serrián, un pouco o artífice deste tema, e Francisco Rodríguez, que tamén xa colaborou con Eda, con os actos das conferencias de Neda, e que nos van a hoxe a falar deste tema que foi bastante sangriento, que ten unha repercusión moi importante, pero que é totalmente desconocido. Así que, sen máis, xa vamos a presentar nesta xente. Aquí hai unha cadeira, Eu vou procurar ser breve, vou dar así un poquinho de datos, pois os que Paco vai poñer mellor nun contexto, máis que señalar os máis importantes, pero, bueno, eu creo que para tamén controlar un pouco a magnitude do suceso, os datos, ainda que non queden na memoria, no seu momento hai algún que é bastante señalado e chamativo, non sei importante mencionado. Bueno, o contexto histórico no que se colocaría este suceso, hai que ter en conta que estamos coa Guerra Mundial, ao mesmo tempo hai un ano que triunfou a Revolución Rusa, que son dos componentes históricos que habría que ter en conta, e nese momento nos hai un problema serio de subsistencias e encarecemento do que é a carestía de vida. Igual hai certos episodios de fame, hai problemas así, ese tipo de motins, en moitos outros lugares do Estado. Pero nós neste momento vamos falar é o proceso que máis ou menos ocurrirá durante a primeira quincena de marzo, que vai estar ambientada nos concellos de Narón, de Neda, de Fene e de Ferrol, onde que tamén se notará bastante cando as zonas, por exemplo, en Montedeume ou algún concello máis de mito. Para facer así unha pequena reseña histórica, claro, estamos aquí traballando sobre centros de datos oficios, e que a información que temos mayoritariamente é dos periódicos, pero, bueno, os periódicos da época tamén dan unha noticia tamén en función tamén do tinte político que les sigue. Pero, bueno, a primeira noticia que temos así para reseñar é o 5 de marzo. O 5 de marzo se empeza a chegar unha noticia de que desde que a Diputación se decide, desde a Gobernación, que non se vai vender trigo a ningún outro sitio máis que sea a zona de Culleredo, onde se fai o pan para a Coruña, que hai un problema de abastecemento, se decide que non salga ningún trigo de Betano. A raíz disso, o día 6 hai un comunicado de varios empresarios da zona de Xubia, máis de Neda, especialmente na Loma, no que eles queren comunicar é que les van deixar de pagar o impuesto de fabricación do pan porque non van poder vendelo porque non mate materia prima. Ao mesmo tempo, ese día chega un cargamento de trigo a Xubia, se empeza a ver uns certos altercados porque certa xente que era pudiente quería comprarlo moi por riba do valor e acaparalo todo. Parece que hubo unha mediación aí e se quedou un reparto, quedou parado. Dentro dese movimento hai que dar un dato reseñable que ese día o pan xa está a 40 céntimos, que antes da guerra estaba a 20, o cual estaba o doble do que estaba un ano anterior. Que xa o 8 e 9, cando prende a primeira lavarada deste suceso, é que certos traballadores e mulleres da zona de Xubia querían comprar pan, serían nas panaderías, pero reciben a noticia de que non se lle vende, só se vai vender a clientes porque os panadeiros dicen que non sale rentable vendelo, entón só non te van a aguantar os clientes máis fiéis nin pagando un precio completamente desorbitado. Entón se empeza a crear unha pequena revolta, unha estación que hai un mercado, se vai intentar falar cos alcaldes, non se toca ningún dos dous, parece que iban a Coruña, entón se vai falar con, se alguén dice que debían de estar na zona no de Galicia Textil, bueno, que era a fábrica de testudurías que había ali, se foi ali, non se foron moi mal recibidos. O sea, bueno, tantas amenazas,
se quitou de pistola e se lanzou algún tiro. Pois aí xa empezan a haber un movimento apedreando certas casas, certa xente pudiente que mal se responde hasta chegar a casa dun tal señor Ares, que naquele momento aí se dice, nunha da crónica, se dice que recibe uns manifestantes 70 disparos de pistolas, que incluso que o fillo que alguén día está recargando a arma para poder disparar, e os resultados son 2 mulleres feridas de bala na cabeza. Entón, ese día se queda aí o tema, xa o día seguinte, que é o día 10 de marzo, se sola a comunicación, xa empeza a haber unhas comisións de mulleres para organizar o que é esta protesta. En que se basa esa organización que se dá durante o día 10 e 11? Pues a idea, ao principio, é cortar os accesos completamente a Ferrol, que Ferrol non tanto que non entre xente, como senón que non entre nada de mercancía, que non entre leite, que non entre ovos, que non entre carne, intentar cortar completamente o acceso un día de protesta, folgas completamente de xuvia nas fábricas, de xuvia xa folgas indefinidas, e fan unha reunión de sociedades agrarias para mirar o apoio, ao mesmo tempo sale unha comisión para a Coruña, que é moi importante dar, que é unha comisión de mulleres e obreiros. En todo este caso, o proceso que vamos ver é que é un movimento maioritariamente movido por mulleres. Xa veremos que aquí son as cabecillas, entón, cando se fala así, son mulleres e obreiros. O dato é... E xa no día 11 se consigue o apoio da zona de Caranza, de San Xoán de Filgueiras, de Serantes e tamén da xente de Ferrol. Aí sí que vou citar algún dato, é dicir, ese día corta o acceso a Ferrol, tanto na Rúa de Castela, como en Caranza, como en Freixeiro, como en Porta Nova, como en Malatas e como en Covas. Iso quer dicir que estaban ali piquetes apostados de personas non querendo acceder, incluso se cita no periódico un conflito con Oriente, que viña cun transporte de autobús do Oriente que viña de Valdoviño, que non quixo parar ao alto, e claro, se supoñía que debía de levar leite dentro, e foi asaltado, ou que dar volta e marchar. Non se deixa descargar peixe, todo o peixe ten que ir para Mugardos, e así vai decorrendo o día hasta a tarde, na que xa se empeza a ver un ambiente máis, como digo, pre-revolucionario. Xa hai un paro xeral dos traballadores, xa se empeza a ver pola zona de Canido moitísima xente pola rúa andando, movendos, e aí ás 7 se fai unha manifestación de mulleres. Incluso hai un dato que se dá ao principio que dice que elas prohibían que foran homes, é dicir, que non aceptaban que os homes foran na manifestación, que é de mulleres. Esta vai decorrendo, ao grito de temos fame abaixo os acaparadores, e se dirixen a un local que estaba na rúa Méndez Núñez, que era o establecemento de Elisa Rama, que parece que era un produto de temas indianos, pero que ao mesmo tempo ela era acaparadora e chama a xente que compraba materias primas para despois vendelas con un sobrevalor. Ali parece que xa están recibindo, esa vez máis ou menos sospechaba, xa había xente armada preparando para defender o local. Así, intentase facer un motín, tanto ese local como o do tiene outra rúa, e aí tamén chegan os carabineros que abren fogo contra a xente, e aí caen morto no momento un obreiro do taller de monturas do Arsenal, que é Valentín da Pena Pereira, que teria 18 anos, e hai un neno que é Juan Torres, que queda 12 anos, que queda ferido, que morrerá durante a noite. Entón xa, aí, despois de ocurrir isto, xa empeza o desprego de tropas polas cidades, ordenase o desprego de tropas nas cidades. O que dice, por exemplo, no periódico é que en Amboaxe se poñen 2 compañías que veñen de Zamora, na Plaza de Armas se poñen 2 compañías inteiras de infantería, no Cantón van 3 piquetes de infantería, se fai un reforzo militar na cárcere, e ao mesmo tempo se fan de acuartelar tropas en Dolores, no cuartel de Dolores. E, daí vai pasando o seguinte día, que pasa no día 12. Xa o cerre do comercio e iso é completo, as mulleres incluso intentan sacar unha lista de precios que van levando polos comercios para intentar negociar o que sería un listado de precios justos. Incluso chegarán a no Concello, chegarán a un acordo co alcalde de comerciantes para que teña validez, pero bueno, eles o día seguinte van a saber marcar do acordo deste. Sinal neste día tamén é que xa en Fene empezas a dar un movimento tamén de motín. Fene, por exemplo, as mulleres asaltan a casa do alcalde, a señora Villeira, que dicen que está enfermo, fan salir da cama, ir hasta o Concello, e ali firmar un decreto que se baixan os precios de casi todas as cousas da carestía da vida. E ao momento empezan a facer tamén piquetes no que son nas vías do tren, tanto en Maniño como en Perlío, tanto tirando diferentes objetos e impedindo que os trenes pasen. Por eso xa a partir de aquí, os trenes todos empezarán a salir con soldados dentro. O 13 de marzo faise o enterro do neno Juan Torres, o obreiro Valentín da Pena xa foi o día antes, faise un acto no que sería no cementerio, polos compañeiros de traballo, se dice que foron 3.000 obreros, con discursos, e eso, se intenta tamén coller o mercado, no mercado se consigue paralizalo polas mulleres, pero bueno, a tarde xa vai o exército, que tamén se fai un pouco carga parte do que é o dominio sobre o mercado,
hai unha folga, xa se consiga folga no matadero, tampouco entra carne hacia o sitio. Xa en Fene está completamente case cortado o tráfico de tren, se pasa algún, despois de deixar toda a mercancía, como quen dice, a locomotora e máis un vagón de pasaxeros. E á tarde xa se escoita empezan a chegar as noticias xa a Ferrol de que os sucesos que ocurriron na zona de Sedes. Que na zona de Sedes ese día se celebraba unha feira do Gamo, que se celebra o día 13, o campo se chaman a feira do 13. E ali parece que o alcalde en sí, tamén era un acaparador, tamén tiña comercios e todo, puxo certas mercancías por riba do precio, non no precio alto que estaba, senón ainda por riba dos precios de tantos. Hubo unha protesta por parte das persoas que estaban no campo da feira, e aí as fuerzas militares que estaban nese momento, da Guardia Civil e da Infantería, abren fogo por resultado de acabarán morrendo 7 personas. Morren 4 no día, 5 no día, e depois van morrer 2, unha ao día 20 e outra xa en abril, xa o 13 de abril do mes seguinte. Claro, esta noticia chega a Ferrol, e desde Ferrol xa se revoluciona máis o aspecto. O día seguinte, xa no que sería o 14, ou o 13 da tarde, xa sale unha compañía de traballadores que salen a levar unha corona hasta Sedes. Que sale unha manifestación que se dice que é de 6.000 traballadores de Ferrol, que sendo os astilleiros e máis do Arsenal, a levar unha corona portando hasta Sedes, onde o día seguinte se farán os actos. O 14, cal é a noticia máis importante? O 14 o alcalde saca un manifesto pedindo orden, e das a entender desde o Correo Gallego que dice que hai que buscar o orden, porque senón vai haber unha intervención militar. Eso realmente da voz de Galicia se dan por supuesto que non, que hai mandos militares o cargo que xa aquí xa unha zona se decretou o estado de guerra e son os militares que encolleron o control da zona. Hai cousas que dan a entender que eso sí que é real. Por exemplo, da Voz de Galicia, desde os medios, xa o Correo nese mesmo día, na súa publicación se dice que son noticias baixo censura, que na súa redacción están censurando que pongan non. E a Voz de Galicia xa anuncia que están cortadas completamente as comunicacións con Ferrol. Non hai comunicacións posibles nin por telégrafo nin por teléfono. Están cortadas, na oficina de telégrafo hai un soldado ali que é o que fai a notificación e dali non sale. E a partir de aí, sí que xa pola prensa, que sería extraoficioso, que se vai dando por acabado o tema, non? Xa o 15 e 16 de agosto está controlada, que hai pequenas redutos ao mellor na zona de Freixeiro, pola zona de Narón, xa internamente que xa abre o comercio, sí que se anuncia que sí que se consigue unha baixada de precios, tanto en Ferrol como en Xuvia, que se dicen que os traballadores van a traballar con unha baixada de precios moi importante acordada coa xente dos comercios. O 15 xa, por exemplo, o 16 xa, por exemplo, van unha felicitación polo ben que se fixo, que houbera moito derrotamento de grandes do goberno español, polo ben que se levou o tema, e sí que se empezan xa a chegar as noticias son de detencións. Por exemplo, no día 16 son detidas 17 mulleres. No día 18, por exemplo, se detén 2 homes, pois un dato moi interesante, algúns deles de Sedes, que pasan a disposición militar. Esta xente son collidas, pero a disposición non é un xulgado normal civil, senón é o xulgado militar, que a noticia máis que nos dá é que sí que está intervido militarmente, o que é a actuación no goberno. Entón, xa, o día 19 morrería un obreiro, dos primorredor de traballador, que era de Sedes, e xa o día 20 morrería outro. Eu gostaría solamente, xa para acabar, creo que para que nos vai a tener mellor todo, dar 3 pinceladas de datos. No caso de Sedes, nos vemos en Narón, é un comportamento moi distinto ao que se vai vendo en Ferrol ou que se ve en Fene, no sentido de desde Fene de Ferrol, de máis ou menos medida, intentaron torear un pouco que foi a revolta, que o alcalde vai ali e firma un manifesto, o de Ferrol, con 2 tropas colocadas ao lado, vai tamén intentando levar o comando. Parece que en Narón o caso non foi igual. En Narón o caso que se vai fiando pola tropa, polas noticias, porque tamén na prensa española, que a prensa española ten moitos artigos eses días, o ABC, que esta é a noticia como dice máis importante naquele momento. Eso sí, todos os marcan que é baixo censura. Pero no caso de Narón o comportamento é distinto, por iso acaban morrendo moita máis xente. E aí se pensa que pode haber 3 causantes, posiblemente sean os 3 ao final os que influyen e que curan. Un dos causantes se dice que houve unha subida de impuestos, ou justamente pouquinho antes, pois hai sitios onde se pon un exemplo, de que un concelleiro que de Narón pagaba un céntimo de impuestos a un que era campesino e tocaran 100 no reparto de impuestos. A verdade, outra tiene un comercio, outro non sempre campesino, que por eso está o ambiente. Outro é eso de que se dicía que o propio alcalde, ao ser un acaparador de comercio, que quería xogar e ganar beneficio nese momento que había de pagar os precios, que non estaba fácil conseguir trigo, materias primas, e que las vendía por riba do precio. Un negocio que era redondo.
E depois hai unha terceira, que tamén se cita moito, que neste contexto, o día 24 de febreiro, antes, hubo eleccións, que sería o Parlamento do Estado español. Nesas eleccións se presentaron dos candidatos, máis ou menos pola comarca, un que ia polas sociedades agrarias, polo partido de dereita agrarista, e outro que, viña polo partido de Prieto, prietista, liberal, que sería o que, ao final, saliría, pero na que saleu, ele perdeu en todas as cidades, perdeu na Coruña, perdeu en Ferrol, perdeu en Narón, perdeu nos concellos máis poblados. O que pasa é que, pues o mellor en concellos máis rurales, onde a María de los Bontos, ele tiña o 100% dos votos. Entonces, ele que era unha persona que era fillo do Pazo de Valerio, que había sido diputado por Ferrol, vicepresidente da Diputación, diputado provincial moitísimos anos. Este, que parece que era o que máis apoyábase, non, desde Narón, desde as grandes cúpulas, porque, había o liberal unha certa rede caciquil que era o que funcionaba. Claro, na zona de Ferrol perdeu, en Salantos perdeu, porque en Narón e en Valdoviño o resultado foi un desastroso. Que non sei se non foi 1.000 votos, 1.400, 1.800 votos, casi doble. En Valdoviño creo que foron 800 contra 80. Que eran resultados moi desastrosos. Que me ven indicar a Paco noutra frase que aí había un cura das Irmandades nesa zona que posiblemente movera, claro, este era o candidato que apoyaban as Irmandades. Que por aí dicían que o alcalde tiña unha certas rencillas, tamén quixo dar un golpe de autoridade na mesa ese día para marcarlo. Un dato importante é, en Xubia, o día que hubo crispación, o día 10-11, as tropas que había en Xubia eran dos carabineros e un carro. Iso era o que había en Xubia. O día que ocurre o suceso tráxico do día de 13, as tropas que están ali, aquel día en Sedes, son 10 parellas da Guardia Civil, 4 unidades de caballería, 6 unidades de infantería e un tenente. De un día para outro aquilo aumentou, non? Entonces, aí iso é un dos datos importantes. E outra cosa que me gustaría reseñar, non? Porque estes días, cando vas movendo, moitas veces se preguntan este movimento de obreros, de campesiños ou así. Foi un dato que me creo que é interesante reseñar, que esta xente era consciente aquel día cando foi a Sedes a protestar, era consciente de onde iba, a onde morreron 2 personas en Ferrol, habían sido feridos en bala 4 días antes en Xubia, pero en aqueles tempos as tropas non se movían hasta Sedes en que todo o mundo fora consciente de todo o que había ali aquel día. Esta xente realmente cando foi a protestar non foi ali e se atopou con aquilo, era consciente que a protesta podía ter un precio, ao final ese precio foi bastante caro. Por eso nós ali o que estamos intentando facer, a axuda de outras asociacións, incluída aquí en Medulli, editando, é intentar facer o que xa fixo Manuel María antes nun poema, que ainda poñer este movimento ao lado do de Sofán, do Oseira, do de Nebra, que se ocurren nese tempo, que son todos coetáneos dun problema de subsistencia, un problema de aplicación política sobre a sociedade que ao final é brutal para eles.